Ben, unha vez que validamos as caixas, atopámonos con todo isto. Temos por un lado unha mesa de son, o seu cable de corriente e o seu cable USB, a forma de conectar o ordenador. Por outro lado, temos estes cables, ya, dous ya grandes nun lado, e ya con 3,5 estéreo no outro, que é o que nos vai conectar a mesa, coa tarxeta de sonido ou co portátil que teñamos a mano. Despois, temos 5 cables de micro, cada un o seu código de cores, que corresponde cos capaluchos de cada un dos micros. Un repartidor de auriculares para 4 auriculares, o seu cable de corriente e o seu conector a mesa. 5 soportes de micrófono. Nós recomendamos que cada quen traia o seu, nada por unha cuestión de xente. E por outro lado, temos unha tableta, unha Windows Surface.